Bernardo, cales son as cousas que máis mercamos por impulso? Rocío, de toda a vida de Dios, por todos é sabido que non se pode ir ao súper con fame. De acordo? Dicía esta amiga na rúa e ten toda a razón do mundo. Quen non comprou algunha vez, ou moitas, por impulso? Sei que o acto de comprar libera dopamina, que está relacionada co prazer e a recompensa, e fainos sentir ben, alo menos por un momento. E que é o que máis compramos por impulsos no súper? Hai estudos que determinan que o que máis, aperitivos, especialmente, ollo, as patacas fritas de bolsa e os conos de millo. Curioso, verdade? Despois estarían as lambetadas, e aquí levan a palma as gomas de mascar e os caramelos. Os froitos secos, en terceiro lugar, tiran moito de nós tamén a hora de comprar por impulso, sobre todo noces, améndoas, pipas, anacardios ou pistachos. E en canto os chocolates, tanto nos vale a tableta inteira, o impulso lévanos o que leva leite, chocolate con leite, e especialmente as chocolatinas, as que máis se nos van os ollos son as barriñas recheas de caramelo. Queden con este detalle. En canto a hixiene persoal e beleza, hai dous produtos que metemos no carro sen necesidade. As toalliñas húmidas, curioso, e as cremas, as cosméticas, todas, para a cara, para o corpo, conten cantas teñen na casa e non usan, vale? E por última, de alimentación propiamente dita, salientamos as cousas que máis levamos por impulsos, o leite e os cereais. Moitas veces, sobre todo estes primeiros grupos, son atractivos visualmente, e se aínda por riba nos colocan estes produtos en zonas estratégicas, pois preto das caixas, nas colas da peixería, da carnicería, pois son zonas visibles nas que temos tempo para pararnos a velos mentre chega a nosa quenda, non? Así que, fronte a estas tentacións, mellor facer unha lista para comprar só o necesario. Podemos tamén aplicar a norma das 24 horas. Se vemos algo que queremos comprar, deixamos madurar a idea un día, o desexo seica diminúe co tempo e ao mellor decatámonos de que non o necesitamos. Ou mellor podemos preguntarnos, que pasa se non o compro? Pois ao mellor non pasa nada, non morremos. Alba, ti que estás no súper hoxe, inflúe ou non inflúe a forma en que nos colocan os produtos? Contanos, compañeira. Xa che digo, non sei por qué, pero a min de repente pois estáseme a apetecer unha chocolatina, non sei por qué, Óscar, non sei se ti terás algo que ver en isto. Teño toda a culpa porque che poño aquí todo diante para que o compres. Como influe pois que coloquedes aquí as chocolatinas, así as cousas máis de lambonada? Porque isto cando estás comprando, chegas á caixa e isto cómpralo por impulso, non o compras por necesidade. E que precisamente eso che iba a preguntar. Ti notas que a xente ven a mercar máis cousas das que levaban notadas na lista e dúas, pois que, claro, ve todo isto e antóxaselle algo. Sí, é moi habitual que pase eso. Suele pasar que a xente ven, compra, e despois cando está aquí, pois ao final acaba levando moito máis do que traía anotado. Ai, que listos sodes, Claro, bueno, o das chocolatinas, os lineais, pois eso, bueno, xa é algo que coñecemos todos os consumidores, pero ti, Óscar, non sei se tes algunha estrategia máis para vender certos produtos. Sí, habitualmente cando hai algún produto que vai preceder ou non preceder ou que vai a proceder a caducar, pois sí que se lle fai algún tipo de oferta, algún desconto para que non chegue a término de fecha. Claro, para poñer esa oferta, supoño que pos un cartel ou algo así que chame a atención do consumidor, non? Sí, é habitual poñer cartéis onde estea reflejado, o sea, con refletante ou eso para que se vexa ben, sí. Ahora que chega o verán, por exemplo, imos darnos por aquí un paseo. Ahora que chega o verán, ti aproveitas tamén para vender, pois, eu que sei, as cremas solares, a auga, algo así fresquiño? Sí. Claro, sí. Habitualmente hai que poñer un lineal no que se poña todo o produto de solares e eso, aproveitamos esa zona toda de arriba para poder poñer todo o lineal cerca da porta para que se vexa ben. Claro, que isto, por exemplo, se vimos en novembro, non está ubicado aí, non? Aí hai outra cousa, son estanterías estacionais, entonces dependendo da estación, pois poñemos produtos diferentes. Outro exemplo, por exemplo, cos produtos de tempada, como por exemplo a froita. Sí. A froita, sí, habitualmente poñémola aquí, o que necesitamos vender en ese momento, según o tipo de froita, pois vámola poñendo no expositor. Hai algún truquiño así máis que nos podas contar, algún segrediño como vendedor na que picamos todos os consumidores? Pois agora sí non se me ocurre nada. O de terba. Ti tamén terás algo que ver, non? En vender ben. Eu tamén axudo. Normalmente cando algún produto sabemos que é bo, pero non é capaz de chegar a rotar, nos damos un pequeniño empuxón para que axudar a que funcione.
Pois nada, Óscar, a min convencíchemes, eu vou me levar unha chocolatina e algunha cereixa, que claro, xa o dicíamos, non se pode vir ao súper con fame. No, no. Prohibido.